Bueno, o motivo da mobilización é por dúas cuestións fundamentales. Estamos nun proceso de convocatoria de asambleas, de mobilizacións e nun plazo máis ou menos breve de posible folga debido a como se está levando todo o tema da negociación do convenio colectivo de laborados. Este era un convenio terrible, nefasto, firmado por Comisión UGT, que, por exemplo, nos últimos anos solo tuvo dúas subidas do 0,3% e que a patronal se acostumbrou a, bueno, pues a man de obra barata, ¿no? En estes momentos, coa presencia da CIGA con casi un 40% de representatividade, pues cambiaron as normas. E as normas significa que nós o que pretendemos é recuperar todo o camiño que se perdeu. Recuperar significa unha mellora salarial potente, melloras de tipo social, sobre todo nun sector tan feminizado que a media está no 80, 80 algo por cento de mulleres en cada empresa. É un sector moi potente a nivel empresarial, sector bastante xoven dos últimos 20 e pico, 30 anos, e tamén un sector no cal en moitas empresas hai tanta ETT ou máis que traballadores da propia plantilla, ¿no? Entón, todo eso queremos melloralo e eliminar futuras especies do mundo do traballo que están aparecendo, como son as cooperativas de traballo asociado, que se empeza a rumorearse en algunha empresa, as empresas multiservicios. Todo eso significa un enfrentamento total con unha parte da patronal que se nega a regular estas cosas. E ese é o motivo da primeira concentración hoxe, asambleas nos próximos 15 días, e senón iremos camiño a folga, non?